Benvidas e benvidos á nosa presentación sobre a xeografía política da Grecia clásica. Hoxe adentrarémonos no fascinante mundo desta antiga civilización, explorando as terras onde naceron grandes filósofos, científicos, literatos e líderes cidadáns que formaron o berce da civilización occidental, da cultura, ciencia e políticas humanas. A Grecia clásica, unha das civilizacións máis influentes da historia, estivo fortemente condicionada pola súa xeografía. Os mares e montañas que rodeaban esta terra desempeñaron un papel fundamental no seu desenvolvemento histórico e político. Os mares e xeo e xónico que rodeaban Grecia proporcionaron aos antigos gregos unha valiosa conexión co mundo exterior. O mar, coa súa rede de roteiros comerciais e a navegación facilitada, Permitiu aos gregos expandir a súa influencia cultural e establecer colonias en diversas partes do Mediterráneo. No mapa aparecen nomeados os principais mares, montañas, rexións e cidades que abordaremos nesta presentación, desde Macedonia no norte ata Atenas no sur, e tamén as illas e as costas de Asia Menor lindantes co Exeo. Como veremos na seguinte unidade, os gregos colonizaron tamén outras partes do Mediterráneo e do Mar Negro pero solo en épocas posteriores e con unha influencia menor nos asuntos gregos que os territorios que aquí se representan. Podemos dividir a Grecia clásica en tres zonas principais, fácilmente recoñecibles e con características propias. En primeiro lugar estaría a Grecia peninsular. Dentro desta mesma Grecia peninsular distinguimos dúas subzonas. A Grecia continental, que vai desde Macedonia no extremo norte ata a región da Ática no extremo sureste e o Peloponeso, unido ao continente poloísmo de Corinto. En segundo lugar estaría a Grecia Insular, integrada por todas as illas dos mares Xónico e Xeo, incluindo a maior delas, Creta. Estas illas agrúpanse habitualmente en catro grupos, illas Xónicas, Cícladas, Esporadas, Occidentais e Orientais, e o do Decaneso. En terceiro e último lugar estaría a zona costeira de Asia Menor, Trátase dunha ampla franxa de terra próxima ao mar que se estende dende o El Esponto, no norte, hasta as terras fronte a ella de Rodas máis ao sur. Ao longo desta unidade, iremos percorrendo estas rexións, destacando a súa xeografía, a súa importancia política e os feitos históricos máis relevantes que tiveron lugar en cada unha delas. Comenzamos na rexión de Macedonia, situada ao norte da Grecia clásica. Macedonia, con capital en Pela, presenta un terreo montañoso con impoñentes cordilleiras que ofrecían protección natural á rexión. Durante a época arcaica e ata o final da clásica era un pobo marginal, con rara participación nos asuntos gregos, pero despois, baixo o liderado de reis ambiciosos como Filipo II e o seu fillo Alessandre Magno, Macedonia convertiuse nunha forza dominante na rexión. Baixamos agora cara á rexión de Tesalia, situada no centro do país, Tesalia caracterízase polo seu terreo diverso, onde se atopan maxestosas montañas, como o Monte Olimpo, que se dicía era a morada dos deuses, e tamén fértiles vales. Esta rexión foi queñecida pola súa cavalería e o seu poder militar. Varias cidades-estado tesalias tiveron influencia na política grega e participaron en conflitos e alianzas con outras polis. Aquiles, o lendario protagonista da Ilíada, naceu nesta rexión. Segundo a lenda, Aquiles era invulnerable, excepto polo seu talón, o que finalmente levou a súa derrota na Guerra de Troia. Chegamos á rexión de Beocia, situada no centro de Grecia continental. Beocia caracterízase polo seu terreo difícil, con cadeas montañosas con cimas como o Monte Licón e o Monte Citerón. En termos políticos, Beocia albergaba importantes cidades-estado, entre as que destacan Tebas e Platea. Tebas é unha das polis máis poderosas na historia da Grecia clásica, temida polo seu poder militar e o seu liderado baixo figuras como Epaminondas. Situámonos agora na Ática, no extremo sueste da Grecia continental. A Ática caracterízase pola súa localización costeira, como areseo bañando as súas costas e o seu terreo montañoso, onde destaca o Monte Pentélico. Esta rexión goza dunha posición estratégica tanto en termos comerciais como defensivos. Ática é coñecida por albergar a cidade-estado máis destacada da Grecia clásica, Atenas. Atenas foi a polis hexemónica durante a época clásica, primacía só discutida por Esparta no campo militar. Atenas destacou polo seu sistema político-democrático e a súa influencia no desenvolvemento da filosofía, as artes e a cultura en xeral. A democracia ateniense foi un fito decisivo na historia do mundo antigo e no desenvolvemento posterior dos sistemas políticos. Na época de Pericles, o gobernante que levou a Atenas a súa época culminante, levaronse a cabo numerosas obras públicas e melloras na cidade, incluída a construción do Partenón na Acrópole de Atenas. Este tempo icónico é un testemunho universal do esplendor e a grandeza da civilización grega. Volvemos agora de novo cara ao norte de Grecia, a rexión de Epiro, que está situada no noroeste da Grecia continental. Epiro caracterízase polo seu terreo montañoso e accidentado, sendo o Pindo a súa cordilleira máis destacada. Ademais, nesta rexión atopamos o famoso río Aqueronte, cuxo nome evoca o inframundo, o mundo dos infernos na mitoloxía grega. Pasamos ahora por a Carnania, que mira cara ao mar xónico, cunha variada paisaxe de outeiros e chairas, e penetramos na rexión da Fócide, situada ao sur do Monte Parnaso, na Grecia continental, o monte onde se decía que habitaban as musas. Fócide é coñecida principalmente por ser o fogar do oráculo de Delfos, un dos máis importantes santuarios de toda a antigüedade, cuxa fama traspasaba as fronteiras gregas. Alí atopábase a Pitia, sacerdotisa de Apolo, a que acudían persoas en busca de consello divino. O oráculo de Delfos desempoñou un papel crucial nas decisións políticas do seu tempo, influindo no destino de moitas cidades, estado e individuos. Por exemplo, Creso, o rei de Lidia, morreu por non ser quen de interpretar aceitadamente o que lle profetizaba o oráculo. Continuamos a nosa exploración da Antigua Grecia e agora entramos na segunda zona da Grecia peninsular, o Peloponeso. Esta península montañosa, separada do resto de Grecia polo ismo de Corinto, albergou unha gran cantidade de cidades-estado, As características geográficas da rexión, como as montañas, os vales fértiles e a costa accidentada, moldearon o seu desenvolvemento e desempeñaron un papel crucial nos eventos históricos que tiveron lugar aquí. Mencionaremos soamente as máis destacadas, como a Élide, que se sitúa ao oeste do Istmo de Corinto e é coñecida pola súa cidade principal, Olimpia. Este antigo santuario foi a sede dos famosos xogos olímpicos, que se celebraban cada 4 anos en honra a Zeus. Os xogos Olímpicos eran tamén por entonces un evento de gran importancia cultural e deportiva na Antigua Grecia, unindo aos diferentes polis nun espírito de competencia e celebración, que chegaban a deixar rifas e batallas para participar nas provas deportivas. A Argólida foi o fogar de cidades-estado prominentes como Argos e a Antigua Micenas, capital da cultura micénica, fonte de bon número de historias e persoaxes mitolóxicos, como Agamenón e o seu fillo Orestes. A rexión de Argólida tamén alberga o famoso Teatro do Epidauro, un impresionante exemplo da funcionalidade da arquitectura grega antiga. As rexións de Laconia e Mesenia sitúanse ao sur do Peloponeso. Laconia é coñecida principalmente por ser o fogar dunha das cidades-estado máis famosas da antigua Grecia, Esparta. Esparta foi unha potencia militar grave e a súa sociedade caracterizábase por un sistema de goberno militarista e de disciplina extrema. Os espartanos eran recoñecidos pola súa dureza, o seu valor no combate e o seu estilo de vida austero. Apoderáronse dende antigo da rexión veciña, Mesenia, e convertiron os seus habitantes en esclavos, o que foi determinante para que levaron este estilo de vida en permanente asedio e vigilancia para evitar a sublevación dos esclavos mesenios. Continuamos o noso percorrido indo agora polas diferentes illas que poboan os mares de Grecia. Un grupo delas, as illas xónicas, sitúanse no mar que lles dá nome, o mar xónico. Odiseo ou Ulises, o lendario heróe da Odisea, navegou polas aguas do mar xónico na súa interminable viaxe de regreso a Ítaca despois da Guerra de Troia. Xa no mar Exeo, no grupo das illas cicladas, cuxo nome significa circular, atópanse as illas de Delos e Tera. Delos está considerada unha das illas máis sagradas da antigüedade. Foi venerada como o lugar de nacemento dos deuses emelgos Apolo e Artemisa. Delos converteuse nun centro de peregrinación e un importante punto de encontro cultural. Dou o seu nome á Liga Délica, a Federación das Polis que loitaron ao lado de Atenas contra a Liga do Peloponeso. Outra illa destacada dentro do grupo das Cícladas é Tera, cuxa erupción volcánica, que tivo lugar no século XV a.C., deixou unha profunda pegada na historia e parece que contribuiu ao colapso da civilización minoica. A illa posúe asentamentos e ruínas que revelan a vida e cultura dos antigos habitantes, a chamada Antigua Tera, un xacemento arqueolóxico comparable á Pompeia Romana. No grupo das espóradas destacamos a illa de Eubea, Trátase da segunda illa máis grande de Grecia e está situada preto da costa de Ática e Atenas. Era coñecida polos seus ricos recursos naturais e o seu papel estratégico no comercio marítimo. A illa de Quíos, patria de Homero, ou Lesbos, da poetisa Safo, pertencen tamén a este grupo. O do de Caneso constitúe un conxunto de illas situada no sueste do Marexeo. Entre as máis destacadas atopanse Rodas, Rodas é a máis grande do grupo. Ali atopábase unha das sete maravillas do mundo antigo, o Coloso de Rodas. Ademais, foi un importante centro comercial e unha parada clave nos roteiros marítimos entre Europa e Asia. Non nos podemos esquencer de Creta, a maior das illas gregas. Ainda que xogou un papel secundario na época clásica, foi no segundo milenio antes de Cristo o centro da civilización máis avanzada do Mediterráneo, a civilización minoica. O mito de Teseo, e o Minotauro danos testimonio desa de cultura. Na última parte do noso percorrido pola xeografía da Antigua Grecia, adentrámonos na zona costeira de Asia Menor e as colonias gregas que dende época prehistórica establecéronse nesta rexión e foron fundamentais para o comercio, a política e a difusión da cultura grega. Entre as cidades máis destacadas atopan Semileto, lugar de nacemento de destacados filósofos como tales. Foi unha próspera cidade comercial e cultural cunha historia de desencontros co Imperio Persa. Merecen tamén citarse aquí, entre outras, Pérgamo, que posuía a segunda biblioteca máis grande do mundo, e Éfeso, co seu templo Artemisa, pertenecente ao catálogo das maravillas do mundo antigo. Ainda que non era propiamente grega e floreceu unha época moi interior, non podemos esquencernos da lendaria cidade de Troia, famosa pola guerra narrada na Ilíada de Homero. A súa historia e as súas ruínas son testemunhas dos contactos tan cedos que mantiveron os gregos peninsulares cos povos de Asia Menor. Ata aquí chega esta resumida descripción da xeografía de Grecia. Na unidade dúas daremos conta das diferentes fases polas que pasou a súa historia, que se desenvolve como non podía ser de outro modo neste marco xeográfico que acabamos de estudiar. Ahora invitamos vos a realizar as actividades e tarefas referidas a este apartado da primeira unidade. Desexamos vos un feliz periplo de aprendizaxe.